Ben, moi boas tardes. Benvidas e benvidos a esta nova edición do ciclo 10 máis 10 máis 10, este ciclo que está aquí contextualizando neste Auditorio Neira Vilas da Cea da Cultura de Galicia este acto de hoxe pola tarde, que, como sabedes, dá continuidade a neste ciclo que comezou antes do verán, obviamente, comezou xa no mes de abril deste ano e que sabedes que o que fai neste ciclo é celebrar o 10º aniversario da posta en funcionamento da Biblioteca de Galicia. De aí que xogamos coa cifra de 10 anos. E estes 10 anos, unha das actividades que a Biblioteca de Galicia organizou para celebralo foi a congregación nesta sede, neste Auditorio de Galicia, de 10 autores e 10 autoras que persoas de recoñecido prestixio e traballo dentro do ámbito da literatura galega que van ter ocasión de dialogar primeiro con outra persoa de diferente tipo, crítico literario, lector, neste caso crítica e profesora vinculada co ámbito da literatura infantil e juvenil, etc. E tanto a autora, o autor, como a persoa que conversa, que dialoga con ela, teñen un elemento que as pon en relación, que é un libro. Un libro que selecciona a autora e que serve como nexo, como elemento da conversa que vai ter lugar. De aí 10 autores, 10 anos, 10 autores e autoras e 10 libros que son os que, como digo, os que serve de nexo, de tema, alrededor do que se articula a conversa. Como digo, tivemos 5, hoxe empezamos a segunda xeira deste ciclo con 5 conversas máis e as persoas que van protagonizar a conversa de hoxe son Fina Casal de Rei e Eulalia Agrelo. Aínda que, como sempre decimos nestes casos, porque traemos a persoas de referencia, non há lugar a unha excesiva presentación, permitidme simplemente que mencione brevemente a Fina Casal de Rei como unha das persoas, das autoras da literatura infantil e juvenil de Galicia máis relevantes, 60 obras, alrededor de 60 obras publicadas, Premio Nacional no ano 96, pode ser? No ano 96, Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil, traducida a todas as linguas da península, e ademais inglés, francés, coreano, etc. Unha persoa, ademais, que provén do ámbito docente como mestra, e unha persoa que é unha das referencias en Galicia na animación e no fomento da lectura, principalmente desde o ámbito da literatura infantil e juvenil. Obviamente, ese ámbito de literatura infantil e juvenil tiña que estar presente neste ciclo e Fina vai ser, de alguna maneira, a persoa que representa ese ámbito tan importante das nosas letras. Eulalia Agrelo é doutora en Filoloxía Galega Portuguesa, traballou no Centro Ramón Piñeiro, creo que ademais no Informe de Literatura. Ela agora mesmo participa en moi diferentes redes temáticas e grupos de investigación vinculada coa literatura infantil e juvenil, polo tanto é unha especialista crítica do ámbito da LICS, pasou por diferentes universidades e desde hai pouco, desde hai uns anos, é profesora do Departamento de Didácticas Especiais na Facultade de Educación da Universidade de Vigo. En fin, sen máis, deixo-vos con elas, quedades con Eulalia e con Fina, e con ese elemento, ese libro que vai servir un poquinho de vínculo e de tema da conversa, que é Retrincos de Castelao, que simplemente quero mencionar que Castelao xa estivo presente noutras das conversas, por que será? A través das súas cousas. Así que hoxe, por segunda vez, Castelao volve a estar presente neste ciclo 10 máis 10 máis 10. Moitas grazas. Boa tarde, benvidas e benvidos a unha nova sesión desta iniciativa impulsada pola Biblioteca de Galicia, coa que celebra o 10º aniversario da súa creación. Trátase da iniciativa 10 anos, 10 autores e 10 obras. En este caso, ten como protagonista central a Fina Casal de Rei, a quen en primeira instancia lle quero agradecer que me posibilitase conducir hoxe esta conversa que nos permite entrar en certos aspectos da súa vida e, sobre todo, na súa creación literaria.
Non obstante, antes de comezar, gustaríame facer un limiar mínimo, pero intenso, sobre esta autora pontevedresa, que de seguro nos axuda a recordar moitos dos fitos relevantes da súa proxección e mesmamente a poder contextualizar esta charla que imos desenvolver nos seguintes minutos. Ensamblar Fina Casal de Rei e breve biobibliografía é unha sorte de desafiante binomio fantástico que iniciamos co seu nacemento no ano 1951 en Santo André de Xeve, unha parroquia pontevedresa que naqueles tempos grises nada lle facía presaxiar que sería un punto de referencia da cartografía da cultura galega. A artífice desta consideración é Fina Casal de Rei, quen recibiu unha formación sistemática acoutada polas limitacións dunha escola rural, aínda que as verdadeiras aprendizaxes da vida as adquiriu mediante as sangueiras domésticas e a escoita das animadas conversas das lavandeiras do Gramal. Malia que non logrou ter unhas botas de goma para asediar as pozas, nin resgardar na casa un gato abandonado, tivo unha infancia feliz, na que a ausencia de libros foi amortecida polas cantigas da nai costureira e os relatos orais do pai mecánico. As pretensións maternas de que fose modista fixo que con só 9 anos recibise clases de corte e confección, aínda que as ansias dun futuro prometedor determinaron que os seus proxenitores lle franqueasen o camiño cara aos estudos superiores. Tras o bacharelato e o paso pola escola normal ás marxes do río Lérez, con 19 anos, recibiu os estudos para lograr e alcanzar a titulación de mestra, chegando ao seu primeiro destino en Pontecesures. Alí encontrouse con Avelino Pousantelo, que co poder sísmico da reflexión esborrallou o edificio diglósico no que estaba instalada. Foi tamén nesa altura cando se serviu dos contos populares e do seu imaxinario, xa conformado desde a patria da infancia, para escribir os seus primeiros textos dramáticos, representados por un nutrido elenco do seu alumnado. Estes eran os inicios dunha mestra especializada en matemáticas e ciencias da natureza, que tras a diplomatura en Lingua e Literatura Galega converteu Galicia no epicentro do seu exercicio profesional, sempre guiada polo compás da renovación pedagóxica. Entre as súas experiencias recuperamos a configuración de auténticos equipos de etnógrafos escolares, como evidencia a monografía Terras de Moraña, unha realidade na historia, na lenda, na lembranza, coordinada polo seu inseparable compañeiro Mariano García. Á vez que cursaba a mellor licenciatura en Pedagogía nas horas extraescolares dos seus 40 anos de docente, afrontou a elaboración de materiais ao redor da lectura. No entanto, o xenio creativo e a forza transformadora da palabra de Fina Casal de Rei non traspasaron as súas fronteiras máis próximas ata que no ano 1991 publicou Mutacións xenéticas. A esta novela xuvenil seguiu un ronsel de máis de 60 obras individuais e colectivas, nas que Fina se nos revela como unha atenta cronista da realidade e se mergulla nos conflitos internos das mulleres e dos homes. A súa capacidade fabuladora, o dominio da linguaxe e a versatilidade convertérona en tradutora dos seus textos e doutros alleos. Ademais de animala a abeirarse ao periodismo, ao cinema, á música e á gastronomía. Por todo isto, foi merecente de máis dunha vintena de recoñecementos e abríronse as portas na Real Academia Galega no ano 2013. Porén, a maior riqueza de Fina Casal de Rei está na nobreza dos seus pensamentos, na xenerosidade dos seus actos e no compromiso por alentar o propio desde un enfoque inclusivo, de aí que cative as persoas de todas as idades e de calquera latitude xeográfica. Imos comezar escoitando e vendo eses silencios azuis.
silencios azuis para voarmos lonxe das derrotas. Silencios azuis de sofá e mantel, liberdade mel, molla de palabras, luces en papel, montañas da lúa agardan no andel. Silencios azuis de sofá e mantel, liberdade mel, molla de palabras, luces en papel, montañas de lúa agardan no andel. Estaba unha vez un xenio buscando a alguén destemido, pregunto un rabo do listo, sen medo descoñecido. Achegouse unha nena de mirar moi espelido. O xenio levou na lonxe, era un libro, un amigo. Debullando devagar as diferentes lecturas, foi como a nena curiosa, viviu mil e unha aventuras. Deu concertos de piano, chegou dentro da terra, prendeu luz na súa ollada e converteuse en estrela. Comezamos esta entrevista, encontro, facendo referencia ao modo dun relato in extrema res a unha das túas últimas achegas, Lingua Guapa. Nela hibridas dúas correntes pouco transitadas previamente por ti, como son a poesía e máis a música. Pero cada un dos textos musicados aparece introducido pola referencia a unha serie de textos poéticos que seguramente te seduciron tanto pola súa mensaxe como tamén polos seus ritmos. Sei que é unha pregunta comprometida e complexa, pero de toda a túa biblioteca persoal, cal é esa obra da literatura galega que, en certo modo, deixou en ti unha profunda pegada e incluso foi un faro na túa produción literaria? Pois, verás, a miña primeira biblioteca en realidade foi oral. A miña primeira biblioteca galega foi oral. Eran, como ben dicías, nesa biografía así a grandes alancadas e contada dunha maneira tan bonita, moitas grazas polo agasallo, pois, como ben dicías, esa foi a miña primeira maneira de achegarme á lingua galega. Oral, como nos pasou aos da miña xeración e do meu ambiente. Non son tampouco un caso único, pero como quero ser guiadiña e centrarme no que me preguntas, é certo que é unha pregunta, en certo modo, máis que comprometida. En ese sentido, para min, sinto a impotencia de non poder nun só poder concentrar todo o que influiu en min. Seguramente nin eu sei, pero sei de alguén que si me seduciu como dos primeiros descubrimentos en lingua galega. Como ben sabes, durante a miña infancia e a miña primeira xuventude, a lingua galega estaba oculta por quilos de mala pintura que houbo que ir rascando pouco a pouco, e cando aqueles primeiros cursiños de galego alá polos anos 70, despois xa os oficiais a partir dos 80,
a raíz da lei de normalización lingüística, ter que preparar xente para dar clase, o mesmo que nos 70 os primeiros catedráticos, había que buscar xente que amase a lingua para poder ir contaxiando aos demais, para poder abrir o abano que en certo modo nos fose rescatando dese esquecemento. E un dos primeiros autores que chegou a min foi Castelao. Se tivese que dicir un autor, Castelao, unha obra, a verdade, valeríame calquera das del. Mesmo en principio pensei en cousas, pero non está ben repetirse, e cando te convidan, que moitas grazas, Cristina Rubal, pois podes evitar repetirte que tampouco me custou absolutamente nada. Eu pensaba en Castelao porque efectivamente foi dos primeiros que descubrín despois daquela Rosalía que tamén escribía en castelán e que tan pouquiño sabíamos dela, pero que algo xa foramos descubrindo. Foi como un gran descubrimento ver a alguén que era capaz de meter o mundo na palma dunha man coas historias que contaba. Estes retrincos, el mesmo di que son anaquiños da súa memoria, como recoñecen no limiar. Gustaríame ter traído aquela primeira edición de Nós, da editorial Nós, de Santiago de Compostela, pero non a tiña. E buscando pola rede, non a atopaba por menos de 500 euros. Entón, pois, como a historia tiñámola aquí, neste libro de Galaxia, valíame igual para recordar. E volvín lelos estes días. Para que mentir? Volvín lelos aunque os recordaba perfectamente. Pero ao lelos volves notar que hai cousas que non pasan de moda nunca, que te siguen a conmover. Ese tema da inmigración, ese meterse na pel del mesmo de neno, el di que pasaron de verdade e eu creolle. E ademais creo que é de xustiza que os escollese porque con eles seducín aquel meu alumnado cando empezaron a deixarnos falar un pouquiño en galego nas aulas, mesmo cando daban matemáticas, entraba o primeiro día de curso contándolles unha historia, e por que non, por exemplo, o retrato. Esa historia tan conmovedora que mesmo te fai rir un cachiño con ese sorriso que se che parte a medio camiño, como só saben facer os mestres da palabra, os que asinten, como dicía Italo Calvino, que unha carga de inmediatez vital non a podes simular se non asintes para escribir unha historia. El tiña, dicía Lobo Antunes, que a literatura non é máis que a memoria fermentada. El soubo fermentar aquilo que lle pasou de neno, tanto na Pampa como despois aquí. Algún destes relatos, como por exemplo ese de o retrato, escribiu en Pontevedra moito antes, de feito algúns deles publicaros antes, no 1922 creo, foi en Pontevedra escribiu a Sabela, leríallos a este público a quen nos escoita, e leríallos con moitísimas ganas, pero como sei que os coñecen todos, por iso non o fago, pero sei que se non nos coñecese, se nesta sala houvese unha persoa que non os coñecese, estou segura que lendos sería quen de seducilos tamén. Non eu, senón a palabra del. Pois, por iso se escollín, pola maneira de contar, por como conmove, porque eu creo que un chisquiño, porque teñen que ver con esa literatura oral que a min me formou neses importantes anos da infancia. En fin, creo que Castelao tamén se alimentou desa literatura oral que me alimentei eu e que aquí se nota. Castelao é, diríache polo tanto... cousas, pero o que dicía antes, non o collín porque xa estaba porque xa era escollido. Unha obra que xa fora escollida, que xa fora tratada nestas xornadas, pero claro está que tanto retrincos como cousas están na xénese, están no ADN da túa escrita. Probablemente, penso eu, porque Castelao soubo recrear ese vivir cotián
cunha suma fidelidade, ao mesmo tempo que era quen de deixarnos entrever ese tecido espiritual tanto do individuo como do conxunto da propia sociedade. Eu creo que diso hai moito na túa propia obra. Incluso, se imos aos comezos deses primeiros textos que comezas a elaborar ao pé do teu alumnado para, de alguna forma, darlle paso a esa potencialidade da literatura dramática e da súa representación, Castelao está aí presente. En concreto, no volume Recursos teatrais para a expresión dramática na escola, encontrámonos aí como dramatizas e como reescribes para a posta en escena un dos textos de Castelao, aquel que comeza por "Se eu fose autor, escribiría unha peza en 2 lances". Poñéndonos nese punto de inicio, que supuxo para ti a dramatización neses primeiros pasos, cando é un xénero que logo despois non volves a revisitar na túa produción literaria publicada, realmente que foron para tracexar de alguna forma esa folla de ruta estes textos dramáticos iniciais escritos para a escola? Efectivamente, así foi como empecé moitísimo antes de publicar esas obriñas. De feito, cando as escribín, non pensaba en absoluto con publicar ningunha delas, que foi moitísimo antes, dende os comezos, en que cando comecei a dar clase, pois comezamos a facer representacións teatrais. Esta de Castelao, efectivamente, el dicía, incluso insinuaba os personaxes que podía haber, falaba de que no primeiro lance poñería a xente da aldea a chorar por unha vaca, mentres os do patio de butaca se rirían das cousas tristes que dicía esa xente da aldea. E no segundo lance poñería a alguén da cidade, a un señorito, a unha señorita chorando por unha cadeliña que lle morrera, dicindo cousas tristes que farían rir os do Galiñeiro, decía el, que eu ainda recordo no Teatro Principal en Pontevedra, verdad, señor Víctor, que íamos había o que lle chamábamos general, a donde ías pagando menos, e había que tamén lle chamaban Galiñeiro, así en sentido máis coloquial, e había as butacas. Dicir que o que fixen foi esa idea del, pois desenvolvela. Foi o único ano en que tiven a sorte para poder atendelos mellor de ter, que foi todo un privilexio, 14 alumnos e alumnas. Pois cada un deles tivo un papel, o vello velliño, a vella avellentada, a moza garrida, a señorita, vamos, todos os personaxes que le insinuaba. E logo, pois, que aprendín facendo teatro? Xa digo que foron así os meus tímidos comezos sin soñar con publicar nada. Creo que o teatro serviu para desinhibilos, para exercitar a súa memoria, para... Lembro que algún daquela aínda se estudaba a táboa, non había as calculadoras que hai hoxe, e algún que non era capaz de memorizala, memorizou o texto inteiro que lle tocaba a ele e o que lle tocaba aos outros, ou sea, que o que fallaba era o meu método, non que ele non tivese memoria, senón que non sentía interese. Iso faite pensar en buscar outros camiños. Creo que aprenden a traballar en grupo, a ceder, non necesitaron nunca apuntador. Lembro que unha vez, no 1985, as segundas xornadas do galego no ensino aquí en Santiago de Compostela, e eu, tímida, presentei unha comunicación, non estaba moi afeita a falar en público, creo que non se afai un nunca cando lle ten respecto ao público que está escoitando, pero daquela era moito peor aínda. Entón, eu dixen, como vou ter papéis diante se o que vou dicir é o que eu vivín durante tantos anos que levo facendo estas cousas, pois, sen nada. E ali, pois, falei como tatexando, porque estaba como moi
sentía como peso daquel público tan importante para min, profesores de universidade, profesores de instituto, eu unha mestra de escola, pero os meus alumnos representaron despois unha obra, non facía falta nin que falase eu. Eu despois, quero dicir, que abondaba co que viron para demostrar que o que eu decía, aunque fose daquela maneira, era certo. Nin apuntador, nin necesitaron desenvoltos totalmente, tanto como para poñer no escenario as cousas, cambiar de decorado, presentárseles mesmos, todo o fixeron. Esa capacidade de improvisación vímola, por exemplo, cando representamos o Principiño, que adaptei a teatro no seu día. Cando lle toca sair ao borracho, eles tamén facían todo. Mesmo se encargaron da música, da iluminación, no momento, de todo. Toda unha aprendizaxe para eles e para min mesma. O que lle tocaba parar coa música esqueceuse. Entón o borracho no escenario di, pero esa música queredes parar dunha vez, que senón non se me vai a oír. Pois iso saiu ya eso, sin que ninguén lle dixese. Pero probablemente ti nas aulas estabas estimulando esa capacidade creadora. Iso tentaba, que perdesen o medo a ser creativos no escenario, si xurdía algo, eu sempre lles dicía, a xente non sabe que é o que tiñades escrito, todo vale se o dicides con naturalidade e convencidos, así que non teñades medo. E non o tiveron, tiña máis medo eu que a eles. Entón, polo que nos ves de narrar, vemos que todo comeza a gurgullar nesa infancia a través dese relato oral proveniente sobre todo da figura paterna. Logo temos eses encontros coa literatura máis culta da man de Castelao. Vemos como tamén o fermento comeza a medrar na escola. Pero hai unha cousa curiosa coa que me encontrei revisando e preparando esta entrevista, que tamén aludías a esa referencia que en ti deixou esas aprendizaxes relacionadas co corte e coa confección, que de alguna forma fixeron que interiorizases como se debería de estruturar unha obra, como se debería de marcar a temática e incluso aquilo que dicías de os adornos dunha prenda han de ir no lugar axeitado, pero non han de entorpecer a liberdade do camiñar. A configuración, a creación dunha prenda facendo esa similitude coa propia creatividade, con ese exercicio da creación. Entón, poderías deterte en explicarnos como xeras o proceso creativo desde o momento en que ti rebole unha idea na túa cabeza ou tes unha encarga. Como é ese proceso? Hai unha dinámica que mantés dunha forma continua ou cada obra ten a súa folla de ruta particular? Son unha indisciplinada. Non teño unha fórmula máxica que garantice o éxito das obras, nin as encaro da mesma maneira. Ás veces saíron como se fose un incendio, dicíache antes, como se fose algo rapidísimo que sae sen tomar incluso notas de algunha delas, como foi o caso do Estanque dos Parrulos, por exemplo, que foi cando me dixeran, bueno, pois que meu pai, que aínda era novo, tiña unha enfermidade pois sen cura, entón notas como o mundo se che ven en riba e quixen como fuxir de min e meterme na pel dunha nena de 6 anos e ademais quería o facer para que lo lese e se sabía o que tiña que non tivese tanto medo. En realidade esa historia escribina para el, pero doutra contaríache algo diferente. Por exemplo, Dúas vagoas por máquina, pois naceu de algo tan sinxelo como en Moraña un neno, Marcos Sánchez, que nin siquiera eu lle daba clase, coñecíao. Eso significa que era un terremoto. Cando nun colexio de 1000 alumnos daquela, te fixas nun alumno concreto, nun alumno que nunca lle deches clase e que chama a atención de alguna maneira. Pero aquel día estaba ali quietiño, arrimado a unha varanda, e pregunteille: que che pasa, Marcos, que estás aí tan triste? Nada, que me desapareceu o Tobi. E dixo coa voz rota, quebrada, e a min contaxoume algo por dentro, como a un frío, emocionoume, contaxoume iso que el sentía e pensei, se coa forza das palabras, se eu nalgúnha páxina fose capaz de facer sentir o que Marcos me fixo sentir a min,
escribín esa historia hai moitos anos, sigue aí viva, algo debe ter. De cada unha diríache algo diferente, pero claro, é por fuxir daquilo que dis de contestarche algo tan difícil e tan secreto como é como encaras unha novela, como faz. Para min o máis difícil é atoparlle un como, porque a veces hai historias que a min mesma me seduciron dende un comezo. De feito, traía aquí este tutelo co que xogábamos de pequenos. De pequena, fixéramo meu pai, así que mira os anos que ten. E fixéramo para cando aqueles encontros cos escolares para mostrárllelo como unha metáfora de como nace unha historia. Aquí metíamos as amoras das silveiras, as moi maduras, botábamos de azucre, facíamoslle así, e logo, pois, como se fose un yogur ou unha marmelada, pois comíamos aquilo, saboreábamos aquilo. Se metes unha soa, por moito faslle así e non sae nada, quedan choupando as paredes do fondo, pero non abonda. Pero esa primeira mora é moi importante. Entón, pois, díxenche a primeira de 2 historias. Podería seguir con outras moitas. Necesito que primeiro algo me conmova de alguna maneira, como unha luz que fai que me entren moitas ganas de ir investigando por aí, ou de escribir sobre iso, sobre esa historia, sobre ese tema, pero para min o máis difícil é atopar como. A min gústame, pero como me comunico cos demais para que tamén lle guste. Ese de 2 vaguas, por exemplo, lembro que ia pois co meu compañeiro de toda a vida, íamos á Illa da Arousa a visitar uns amigos e non estaban. Entón, sentamos ali nunha praia e antes de escribila conteille enteira. Pero non foi sempre así, outras xurdiron de outra maneira. Conteille enteira e despois, unha vez publicado na revista Leer, un crítico, bueno, pois loouna para, como me convén, acórdome das palabras incluso exactas, dicía: inteligente técnica de montaje la empleada por la autora, e comparábame con Roald Dahl incluso, mira ti. Entón, eu pensei, pero se eu non montei nada, que escribín todo eito. Pero os críticos, sabes, entón, sí, ollamos e trasladamos. Eu escribía sin esa concepción previa de primeiro poño tal, despois tal. Eu quería contar aquela historia e creo que atopei a maneira de como. Entón comecei polo momento en que desaparece o can. Eso resumiría dicindo que atopar o esqueleto ás veces non é fácil. Eu mentes non atopo un esqueleto, non son capaz de me sentar máis que a xuntar información. Notiñas en diferentes cadernos, libros abertos, pero así comezar teño que atopar primeiro como quero contar isto. Ás veces é rápido e outras custa. Entón, desvélasnos que non eres disciplinada, pero sí precisas ese esqueleto, sí é necesaria esa estrutura para a partir de aí construir o propio texto. Pero ao revisar a túa obra vemos que hai unhas constantes que sí se repiten. Polo tanto, sí tes identidade como escritora. De feito, a lectura das túas diferentes achegas literarias lévannos a ver que esa infancia, esa xuventude, a través dos seus ollos e tamén a través das súas palabras, pois dannos a coñecer cales son eses ríos, moitas veces, de sucesos incómodos que teñen que vivir ou son un reflexo da propia sociedade. E pos, hai ta infancia, experiencias gozosas, pero outras moitas veces son tamén vivencias que doen, que magoan. De feito, encontramos na túa obra pois unha afouteza por quebrar, por romper límites e abordas temáticas tabú na literatura infantil e juvenil, e que hai realmente, sobre todo na literatura en castelán, pois máis medo, como menos atrevemento a poder tratar esas temáticas, e refírome á morte, ao suicidio,
a marxinalidade, que son cuestións que encontramos en moitas das túas obras. Estou pensando en Asústate Merche, en A Pombeu degolado, A Lagoa das Nenas Mudas, e un sinfín de títulos. Entón, cal foi esa necesidade que ti sentiches para quebrar eses silencios que se estaban dando pois nas narrativas e, en xeral, na produción da literatura infantil e xuvenil? E incluso me pregunto, cando se abordan este tipo de temáticas censuradas, é necesario adoitar unha postura diferente ou que tipo de estrategias empregas como escritora para facerllelas chegar pois, esa infancia, a esa xuventude e a calquera outro lector ou lectora? Eu creo que as mesmas estrategias que cando escribo calquera outra historia. Intentar contar unha bonita historia da mellor maneira que sei. E por que ás veces escoller eses temas espiñentos, como dis? Porque eu, quizáis pola miña profesión, durante alrededor de 40 anos, eu vivín con nenas e con nenos que chegaban á escola sin almorzar, que chegaban á escola sen asear, que os pais neses primeiros anos da democracia caeran nas poutas da droga, vivían con ese drama familiar, vivín con nenos aos que os reis magos non lles botaran nada. Por iso aprendín a que aos pequenos nunca lles sabía preguntar que che botaron os reis, nunca máis. Cando no medio aparecía algún que non entendía porque a él non lle botaran nada, cando era tan bo rapaz como calquera dos outros. Cando vives esas cousas, en directo influen para que ti queiras comunicarte tamén directamente con ese tipo de nenos e ao mesmo tempo creo que os demais tamén poden decatarse do privilexio que teñen de que non vivan esas cousas así. E máis, eu creo que calquera tema pode ser tocado a calquera idade. Calquera tema polo que sintan curiosidade. Falábamos antes, na hora do xantar, de como os nenos lles preocupa, por exemplo, o tema da morte, das preguntas que fan sobre iso, como se agobia. Pois por que non encaralo? De feito, cando o fixen, eu pensei que estaba a descubrir a pólvora, que ninguén o fixera nunca. Ao mellor é un bo método para escribir sobre algo e aportar algo novo. Eu pensaba que para nenas e nenos iso non se fixera. E despois de que me concedesen o premio de B por aquela historia do estanque dos parrulos, na revista Clig, saíra un monográfico, el tema de la muerte en la literatura infantil, e digo, anda, por non fun a primeira. Pero o feito de crer que ti non estás mimetizando que xa se fixo, senón que che parece que estás aportando algo, quizáis efectivamente algo haxa. De feito, foi unha achega necesaria. Eu mesma, como docente, encontreime moitas veces nas aulas que, lendo algunha das túas obras, pois encontraron resposta a preguntas que se facían de forma autónoma, pero que non eran capaces de trasladarlle pois ás persoas adultas da súa contorna. Polo tanto, de alguna forma, conseguiches que houvese pois unha resposta ou unha contestación en relación pois esas cuestións máis íntimas que revolen e que, por formar parte desa educación emocional, non somos quen de trasladar. De feito, na túa propia obra, falando desas constantes, estableces un tándem entre nenez e vellez de retroalimentación, como a nenez precisa desa guía e mesmamente como os vellos fan a nenez de depositarios, é dicir, que son os que van resgardar, son os que van, de alguna forma, a manter pois eses coñecementos ancestrais e as propias experiencias da vida. A que se debe esa recorrencia á unidade familiar e tamén a insistencia do tándem entre nenez e vellez que encontramos en obras como O estanque dos parrulos pobres, que acabas de comentar, Na Pombeu degolado, tamén citado, ou A Abóate unha menciña, e outros en fin de títulos? Pois non o sei, supoño que a todos nos importa o mundo dos afectos. E aí, sexa como sexa o núcleo familiar,
porque a veces a familia tamén son amigos, tamén, é dicir, xente da que ti emocionalmente en certo modo dependes. Eu creo, sempre digo que a min querer lévame moito tempo. O mundo dos afectos ocúpame moito e preocúpame moito. Eu non tiven a vos cerca, así preto de min para poder gozalos como os gozaron os meus fillos. Por iso eu cando falo de avós nos libros, estou a pensar en meu pai, en miña nai, en miña sogra, en meu sogro, en como na relación que eles tiveron de complicidade cos fillos. Eu, por circunstancias da vida, porque antes non había coches como hai hoxe para ir rápido a donde viven ou así, pois a relación era esporádica, pero cando a tiñamos era como unha festa. Por iso non podo esquecer, por exemplo, aquela pota no chan de caldo no día da festa do Santo André de Xeve. Aquela pota cunha graxa que ao mellor hoxe diría, buf, iso. Eu teño o recordo daquela sopa maravillosa, eu que era mal comedora, aquilo sabíame a gloria bendita. E tiña que ver con estar na casa do avó, na dos avós, pero era pouquiñas veces, ou cando traía aquela cesta de froita, que me recordaba a cesta de os dous de sempre, que lle levaba a tía, cando levou aquel meniño, aquel irmán, e pregunta o Pedriño, e cómese? Pois algo, sabes, unha sensación así parecida de festa grande, de fartura. Os recordos están aí, os afectos tamén son os que de alguna forma fan emerxer estas historias. Pero a denuncia tamén está presente na túa escrita. E, sobre todo, nesta liña ecocrítica que nos últimos anos está dando tantos títulos, pero ti neste sentido tamén fuches unha pioneira, porque soubeches de alguna forma anoar o discurso literario xunto a esa reivindicación da necesidade de conservar e protexer o medio natural. Aí temos obras como Un cabalo de lume, Lume, Icía quere cambiar o mundo ou a recente A furgoneta branca. Por que nacen estas obras ou cal crees ti que é o poder ou a capacidade da literatura en relación a esa reversión da degradación do medio natural e cara a ese desenvolvemento sostible do que tanto se fala hoxe en día? É que eu sigo crendo que nada ten máis forza que a palabra. Eu, por exemplo, podería pedirlle a xente que está aquí presente que se puxese de pé, por favor, e poñeríanse coa miña palabra e a súa educación e poñeríanse, pero eu cos meus brazos non podería poñelos. É dicir, nada hai que teña máis forza que a palabra. Eu creo que para armar unha lea abonda calquera cousa, pero para aplacala hai que falar. A literatura ten ese poder, non pode quizáis cambiar o mundo, pero sí que pode remexer conciencias e ás veces ser incómoda. Non me refiro a que teña que dirixirnos, non, pero remexer no que nós xa levamos dentro para poder cambiar o mundo, sí. Bueno, eu acórdome que Cabalo de lume, por exemplo, volvendo ao do Tutelo e a primeira mora, escribino aquel de Cabalos de lume despois daqueles incendios tremendos que houbo en Galicia, que era como eu imaginaba de nena a fin do mundo, algo así, esa especie de incendio que o come todo, que o destrúe todo, terrible. Entón, eu vin na tele os ollos dun neno mirando como o seu pai e a súa nai con caldeiros de auga, con algo tan pequerrichiño, pretendían salvar a casa, e vin aqueles ollos asustadísimos, e vin un cabalo baixando do monte con esas pexas que lles poñen para que non poidan correr, e pareceume tan cruel tentando escapar así do lume, que me conmoveu moitísimo, e a raíz diso, pois, escribín esa historia. Pois, con que ánimo? Pois sí, co ánimo de remexer un chisquiño as conciencias, que non plantemos lume adrede, por exemplo. Entón, temos aí eses temas tabú, están tamén esas liñas máis reivindicativas, pero
na túa produción literaria tamén lle das unha certa prestanza a eses feitos cotiás que suceden no ámbito doméstico, nese ámbito máis privado. Estou pensando en Poas que noxo, en Bicos de Prata, en Derradeira carta aos Reis Magos, Un can no piso. Cal crees ti que é o atractivo de darlle ese revestimento literario a estes episodios ou feitos que nun principio son cotiás e non teñen nada diferenciador? Ou tamén che quixera preguntar, crees que o lector adulto, cando lê estas obras, considera que son materiais literarios? Ou realmente consideran como unha anécdota insustancial? Supoño que os que teñen memoria si os considerarán. Se vamos á literatura galega, estou pensando agora mesmo, veume La catedral e el niño, por exemplo. Aí está a mirada dun neno, vamos, que nos conmove dende a primeira páxina, pero os feitos cotiás. E pregúntome o que é o cotiá, porque eses nenos que na India teñen que pasar por unhas escaleiras ou esqueiras por un precipicio para poder chegar á escola, iso é o cotiá deles. O que é cotiá para uns, para outros é exótico, pero aparte diso, aunque sexa para o propio lector algo cotiá, a min, polo menos a min cando leo, tamén me gusta atopar algo no que me vexe eu mesma, porque me parece que lle dá verosimilitude, que é o que me importa de cando escribes, que aunque sexa un feito fantástico, que sexa crible. Entón, eu, por exemplo, se tivese que escoller, porque senón escollería os dous, pero se tivese que escoller entre a historia interminable e Alicia no País das Maravillas, eu escollería a historia interminable. Por qué? Porque aí o protagonista mantén un pé na realidade. Bastián é mailo o libreiro que lle pon ali o libro, o señor Coreander, que lle pon ali o libro axeitado para que el o colla e soñe todas esas maravillas de salvar a emperatriz da fantasía. O que emerxa de cando en vez ese neno lendo ali as agochadas, como liamos os da miña época, os libros que non poñían por fora matemáticas nin xeografía, parecía como se fose pecado, se fose unha falta. Pois a min sigue atraéndome iso de como quen mete nunha peneira a fariña, ese relón que queda, que parece que é o que tiras con el que non serve, pois ese é o que me gusta recoller, atopar o extraordinario que pode haber no cotián. Entón, temos aquí unha serie de claves que se repiten porque están nesa esencia que de alguna forma lle dá vida a toda a túa creación literaria. Pero facendo unha revisión por todos eses títulos, tamén nos encontramos con algún que outro que ensaiaste certas correntes ou certas temáticas que quedaron logo aí recluídas. Por exemplo, a ficción científica nas túas primeiras obras, como pode ser Mutacións xenéticas ou Noite dos coroides, ou mesmamente por que esa referencia á disidencia cubana en A máscara de Palma, ou esa presenza do sobrenatural en Lúas de Nácara. En certo modo, aínda que poderíamos aquí citar algunha que outra obra, son textos que ofrece unhas liñas que non foron revisitadas posteriormente. Poderías dicirnos algo pois da inusualidade destas obras? Pois no fondo non se diferencia de calquer unhas doutras, é dicir, en querer, volvo ao de querer contar unha historia que a mí me pareza que paga a pena e da maneira máis fermosa que sexa capaz. É algo que me conmoveu primeiro. Por exemplo, A máscara de Palma, pois na primeira viaxe a Cuba, que foi no ano 97, lembro porque foi xusto despois de cando fora o Premio Nacional. Entón, pois nesa pois partiu do que eu vin, non do que me contasen, senón do que eu vivín e do que me conmoveu a min. E por facer só unha chiscada breve, porque sei que o tempo vaise, pois diríache, e aparece ali recollido de alguna maneira, só unha cousiña. Por exemplo, eu vin
cando unha noite de moita calor, por ali pola Habana Bella, pedín que me levasen a donde estaban a xente de ali, non os turistas. Entón, levaronme a un sitio a tomar un refresco, unhas augas, e vin que había unha velliña que tiña unha bolsa de plástico azul na man, apoiada nunha columna, porque era nunha especie de soportais deses tan bonitos que hai naqueles edificios medio derruídos, pero bonitos. Entón, aos que estaban comigo, comenteille, había música ambiental e a señora bailaba así, meneaba a bolsa e meneábase ela. Entón eu digo, mira, é que estes cubanos teñen unha marcha, mira, ás 2 da mañá, esta señoriña aquí, e bailando toda contenta, e nisto que nos imos. E non sei que forza me fixo volver a vista atrás e vexo que a señora corre a meter naquela bolsiña o que quedaba nas botellas, a metelo correndo na bolsa a escapar. Supoño que non preciso dicir máis nada do que che produce, e como a esa montóns de vivencias, pero vivinas en directo. Unha cousa é o que che contan e outra é a parte que ti ves. Entón, quixen refletilo aí, refletir tanto a parte boa que a tiña, como a parte mala da miseria, que non toda dependía de ter as portas pechadas ao resto do mundo. Todas esas vivencias, de alguna forma, precisaron dunha caída estrutura, ademais dese detemento que lle deches á estrutura, hai que recoñecer que coidaches sempre a lingua. En concreto, esa lingua figurada que, de alguna forma, nos axuda a percibir e entender o mundo. De feito, vense de defender en Santiago de Compostela unha tese por Verónica Pousada que orbita ao redor da linguaxe figurada na literatura infantil e juvenil de Fina Casal de Rei. Cal é ese tratamento que lle das á lingua nas túas obras? É unha revisión que faz a posteriori, unha vez rematada a obra, ou a lingua fai que o desenvolvemento da historia colla vieiros determinados? Eu creo que, en xeral, vai saindo como a un río, como a cando vas seguindo un río a pé, e vai fluindo, vai saindo. Quizáis, porque a min, cando meu pai me contaba historias, vexo que sen se decatar tamén utilizaba esa linguaxe figurada. E imagínate Castelao, cando fala, por exemplo, en retrincos pero en moitísimas ocasións, pero ocurríseme agora cando no retrato, cando fala dese pai desesperado que chama por segunda vez á porta do Castelao médico, e el describe dicindo que tiña os ollos vermellos como tetos de carne vermella, tiña os ollos de tanto chorar. Entón, esa linguaxe figurada, el utilizaba tamén así dunha maneira tan potente, tan natural, que a min quen me dera conseguilo algunha vez. Creo que saen sen me decatar. De feito, a única pregunta que me fixo Verónica, o único contacto, por iso que moito debeu traballar, que tiven con ela directamente foi: xurden ou é adrede ou xurden? E digo, pois a verdade é que non me decatara eu de que utilizaba moitas veces linguaxe figurada. Quizáis, así pensando agora, teña que ver co meu esforzo por comunicarme, co meu esforzo por facerme entender. Eu intento que calquera dos textos que escribo sexa para, axeitado para a idade que sexa. A min gustaríame comunicarme con calquera que se achegue. Facelo da maneira máis sinxela, e volvemos ao de máis fermosa se fose capaz. Pero creo que iso influe en que busque maneiras de dicilo doutro xeito. Digo, por si non entendeches así, vouche contar desta outra maneira. Supoño que ten que ver, sí. Para cativar tamén ese lectorado. Un lectorado que na literatura infantil non só codifica e decodifica unha historia a través do texto, senón que tamén da ilustración.
naqueles álbums que ves de publicar, como Fizo, coleccionista de medos, ou A furgoneta branca, vemos que o traballo da autora e do ilustrador teñen que seguir un camiño, en certo modo, común ou de interrelación e diálogo, porque o sentido da obra construíse a partir da lectura tanto visual como textual. No teu caso, incluso, tes reiterado ese traballo de colaboración con algúns autores, como é o caso de Xan López Domínguez, Manuel Uía ou de Xosé Cobas. Como articulas ou como acostuma a ser esa relación entre autora e ilustrador? Pois, co tempo, descubres que ti tamén podes escoller os ilustradores, entón, pois, xa é unha relación cómoda, fluida, onde antes de ensinarlle os mesmos editores os vestí, como é, por exemplo, agora mesmo que está Xosé Cobas precisamente ilustrando a última obra, que sairá en breve. Pero, en principio, acórdome que cando foi o de Manuel Uía, que ilustrou bastantes libros meus, foi que a raíz do premio Barco de Vapor ao Misterio dos Fillos de Lúa, unha dos membros do xurado, María Vitoria Moreno, pois o día en que se entrega o premio e tal, achégase a min e di: tes que casar con Manuel Uía. Así como falaba ela, tes que casar. Eu moi guiadiña daquela. Ela, ademais, fora unha das profesoras daqueles cursiños de literatura primeiros. Entón, casei con Manuel Uía. E creo que fixo un bonito traballo e unha bonita portada, porque, de feito, algún xornalista que así, coas presas que teñen ás veces, non podes ler de todo o que falas e tes que aparentar que sabes o que ao mellor non puideches, non che deu tempo de saber, como miraba na portada a gata, pero tamén miraba a lúa, pois cando falou do libro dicía, xa para o título xa o puxo mal e xa dicía o misterio dos fillos de la luna, era, non sabes, porque miraba que estaba ali tamén a lúa, porque o ilustrador quixo xogar con iso, ata que o leas non te vas a decatar, non vas a ver, o misterio vai seguir, non o quixo desvelar, e mirábase a gata como a silueta, pero tamén a lúa. Entón, ese xogo magnífico que fixo que traballase despois efectivamente máis veces con el, foi un bon matrimonio, pero pasou o mismo con calquera outro. Con Patricia Castelao, que tamén foi máis dunha historia, e ilustrounas de maneira magnífica. Non fun a única que quedei prendada dela, porque Ricky Martin, cando escribiu un libro para os fillos que acababa de adoptar ou de ter, pois entre todos os ilustradores escolleu a Patricia Castelao tamén para que ilustrase aquel libro. Eu era unha descoñecida prácticamente cando fixo cartel para o Salón do Libro de Pontevedra, o Salón Infantil e Xuvenil do Libro en Pontevedra, e pareceronme tan bonitas aquelas ilustracións que sen coñecela dixen, a mí gustaríame que ilustrase, por exemplo, a Lagoa das Nenas Mudas, que ilustrase Patricia Castelao. E ilustrouno, creo que quedou moi ben. A través deses títulos iniciais, tiveches unha entrada apoteótica nas letras infantís. Xa aquí foron citados algúns dos premios, só fago agora a referencia a ese premio Merlín, o premio Barco de Vapor, o Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil, o EDB. Como influíron na túa traxectoria posterior que eses recoñecementos chegaran tan logo? É dicir, como che puideron atemorizar ou incluso alentar a escribir as seguintes obras, porque xa estaba, verdade, o listón en alto? Sí, foi unha sorte, porque un premio non deixa, en certo modo, de ser iso, pois unha fortuna, case como que che toca a lotería, porque son consciente, precisamente por estar en xurados, ás veces, telo moi claro, pero outras nada claro, e dubidas moito entre un e outro, e un leva a gloria e outro nada. Creo que fun unha afortunada.
A min servíronme de moito para abrirme portas ás traducións, por poñerche un exemplo. O Misterio dos fillos de Lúa, unha vez publicado, porque levara o premio Barco de Vapor, pois venderase, que estaba só en galego, pois unha edición, unha fornada. E iso pois xa era moito nun ano. Pero ao darlle o Premio Nacional sucederon as edicións, foron moito máis rápidas e de máis exemplares, traduces ao castelán, axiña lle dan o premio aquel dos primeiros 100.000 exemplares vendidos. Eu aseguro que non lle toquei nin a unha coma, a historia era a mesma. Imagíname esa historia por sin ter a fortuna de que lle desen o premio. Seguramente seguiría aí, pero iría máis tranquiliña, máis amodiño, sendo descoberta polos lectores boca a boca, pero non tan así de golpe. Creo que os premios axudan, son como unha chamada. É certo que é como unha porta que se abre que che pode dar nos narices, porque imagínate un libro premiado e un lector achégase e di, pois a mí non me gusta nada. Pero de non ser así, é unha axuda, é certo que é un pulo. É un impulso para sair esa esfera pública. Sí, e tamén te anima a ter menos medos, porque lembro cando publiquei Mutacións xenéticas, que vin aquel libro nas miñas mans e pensei, Mutacións xenéticas, Fina Casal de Rei, guau, non, o primeiro libro publicado. E sentínme sempre, o digo, como un acordeón, é dicir, hinchada de satisfacción, estarricada, e axiña me encollía como dicindo, ese non o le ninguén, ese non lle gusta a ninguén, morta de medo. Ás veces un premio axúdache a perder un pouquiño ese medo, esa sensación de que ti cando publicas é mentira que escribas só para ti. Dicimos así cando ninguén lê un libro noso e consolámonos, pero cando escribes para ti, gárdalo nun caixón, que todos temos algunhas cousas así. Cando publicas, o teu verdadeiro desexo é que te lean. É un premio, é un ruído que axuda a que te lean máis. O que pasa é que eu aí, como me asustei tanto cando foi do Nacional, podería, porque non temos tempo, pero aseguroche que podería relatar o que sentín con cada un deles, que foi algo diferente. Non tiña que guardar o segredo ata que se fixera público e custoume moitísimo. Cando foi do EDB non podía dicir nada, eu non lle dicía nin a meus pais, non fora ser que mo quitasen. Entón, cando foi do Nacional, estábamos no recreo, ali na sala de profesores en Moraña, e dinme, Fina, o teléfono, e dinme, soy el director general del libro y le llamo para decirle que digo a pé da letra porque me convén, su maravilloso Misterio dos fillos de Lúa ha sido galardonado con el Premio Nacional de Literatura. Xa quedei xorda no momento, pedinlle disculpas que non era capaz de escuitar, que me chamase noutro momento e colgueille. Mariano xa non estaba ali dando clase, o meu compañeiro de camiño. Eu necesitaba un abrazo. E asusteime moito, porque é un premio que non te presentas e non o esperas, eu polo menos non. Entón, precisaba un abrazo de confianza, de non ter que dicir nada, el xa non estaba ali, funme á sala de profesores e dixenlles, compañeiros, esquecínme da linguaxe inclusiva e todo. Compañeiros, acabanme de conceder o Premio Nacional de Literatura, senteime. Nisto toco o timbre para ir para a clase e acórdome que Ángela, a compañeira que daba religión daquela, tócame no lombo como se me morrese alguén e dime, tranquila, Fina, que che vou para a clase. Así que mira... Talmente te parecía un acompañamento no sentimento, en lugar dun gozo eu pálida, asustada, por pouco morro dun ataque de satisfacción persoal, porque sabía o que significaba de abrir portas. De feito, asusteime tanto que nunca máis me presentei a ningún. A ese tampouco te presentas. Outros foron igual de importantes. Viñeron outros premios, é dicir, premios que de alguna forma foron unha reverberación da excelente acollida por parte do lectorado, que fixo que as túas obras fosen reeditadas, traducidas a outras moitas linguas, e entre todos eses premios, cal deixou en ti unha pegada singular? Pois para verás, para min o premio
hoxe, así na distancia máis grande, sempre é o dos lectores, non? Eso sempre, porque todos eses premios, a xente cando nos presentábamos, era porque crees que creas máis expectativa de lectores. Pero para min, o premio que foi máis impactante foi o de que lle puxesen o meu nome a un colexio. De feito, viñeron en moito e agradezo hoxe que viñesen neste plan. Veu o director, a xefa de estudos e a secretaria. Viñeron, sentaron ali na miña casa e dixeron non admitimos unha negativa. Moito lle agradezo que dixesen iso, porque eu sentía unha lousa de responsabilidade en riba tremenda, empezaba a pensar, e cando o vento leva as tellas dirán, a fina Casal de Rei marchou o tellado voando, ou cousas así. A parte diso, por dentro, sentía unha mestura de gozo e de un pudor infinito. Pero como non me deron opción, eu deixeime querer. Hoxe pareceme tan bonito velo en vida que o puidesen ver os meus propios pais, que anque o quiten despois, cando eu xa non estea, porque tampouco está mal que se vaya dando a outros e a outros para que sigan soando moitos autores maravillosos e autoras que temos. Pois tampouco me parece mal que nos vayamos turnando como fan coas aulas nos coles que lle poñen os nosos nomes e van cambiándoos, porque así tamén van soando outros novos e abrindo portas. É unha forma de non me parece mal, visualizar, pero a min que de me dar a quiten o coñecer. bailado xa, esa inmensa satisfacción. E sobre todo vindo dun ámbito ao que te dedicaches durante máis de 40 anos, Pois sí. ese ámbito escolar. Pero moita desta recepción plural por parte do lectorado tamén ven dado por outro dos instrumentos canonizadores, como son as traducións. Antes xa se dicía aquí que as túas obras non só están traducidas ás linguas do Estado, senón que tamén o francés, o inglés, o coreano, o chinés, o córnico, é dicir, temos aí unha listaxe infinita de linguas. De feito, ti mesma tes traducido ao castelán algúns dos teus títulos. Que muda cando unha se enfronta á traducción da súa propia obra? Ou que sinerxias como autora podes establecer para que eses títulos escritos en lingua galega poidan ser trasladados a outras linguas ben distantes da nosa e poidan chegar a un lectorado tan plural? Pois a verdade, entendo quen non queira traducirse a si mesmo, porque tes moitas tentacións de mudar cousas. Ti segues evolucionando tamén, segues aprendendo, hai cousas que ao mellor poñerías de outra maneira. Algúnas veces, cando fas ti mesma, sentes esa tentación. De feito, onde o podes facer máis libremente, ou polo menos a min pasoume, cando se trata dun álbum ilustrado, adoita sair o orixinal, os demais non, sempre en galego primeiro. Eu, polo menos, así tento exixilo, que saia primeiro en galego, que o deixen respirar un pouco e xa sairá en castelán. Creo que a miña maneira de poder aportar algo máis para a miña lingua. Pero cando se trata dun álbum ilustrado, moitas veces non te deixan, ás veces sí, pero a maioría non. Entón sae á vez en galego, en castelán e nas outras linguas do Estado, por exemplo. E aí escribo en galego e aínda non está publicado. Escribo logo eu mesma en castelán e ando como se fosen vasos comunicantes, cambio aquí, cambio ali e ao final xa non sei en que lingua escribín. Esa é a verdade cando se trata dunha historia así pequena, que empezo, por suposto, na nosa lingua, na miña lingua, pero despois ese trasvase antes da publicación acaba influindo, pois gústame máis como puxen aquí, porque saen á vez. Xa digo, nos álbumes. Gústame estoutro como puxen ali. Entón, inflúense mutuamente, retroalimentanse, e ao final xa non sei cal foi o primeiro. Iso só pasa con eses, cos demais, sempre primeiro en galego, e despois, pois, xa virá. Xa virá, non? Esa
ese Primeiriño é o ese noso, rosal de linguas. despois virá o resto, como dicía o poeta. Entón, agora imos deixarte descansar un anaquiño e visualizamos esa lingua guapa. Kilómetros de historia, leva palabras de azucre que aturuxan na memoria. Rico agarimo le dice a canción, tenrura aperta, sorrisos de paixón, xirimbo, alboreta, veludo, albor, arco da bella con tellas de color. Cestos de palabras para soñar noite e día. Verte a cubillo, niño corazón, latexo aveiro, nubeiro de algodón, la verca noitebra, verdero, lo azor, merlo, cotovía, gaivotas no solpón. Temos unha lingua moi guapa. E falando de lingua, a túa entrada na Real Academia Galega entendo que tivo que ser tamén unha gran satisfacción, porque de alguna forma era un recoñecemento a todo ese traballo realizado durante tantos anos. Non obstante, tamén pola túa xenerosidade, creo que ese recoñecemento o sentiches compartido sobre todo con aquelas persoas da túa xeración que alicerzaches eses inicios da literatura infantil. Unha literatura a que tamén aludiches no teu discurso de entrada na Real Academia, nese viaxe á semente. Que accións porías en valor da Real Academia desde a túa incorporación e tamén a presenza doutras autoras tan significadas como Marilar Aleixandre en relación á literatura infantil? Marilar Aleixandre, Neira Vilas, Bernardino Bernardino Graña, é dicir que hai representación, sí. Efectivamente, axudoume a poder aceptalo, axudoume pensar que era algo como compartido con esa xeración que ti dis, tanto de mestres e mestras como de autores e autoras de literatura infantil e juvenil. Axudoume a levar mellor esa responsabilidade que a min me parecía que me viña enriba por algo que pensas que hai outra moitísima xente que tamén merecería, e quizáis máis, iso pasa sempre, estar na academia, esa honra. Por outro lado, tamén pensas algo pola lingua fixen. Creo que toda a miña vida, incluso momentos en que non era tan doado e que me trouxeron algún disgusto por facer teatro en galego, por exemplo. Logo, que se fixo dende que entrei, por fortuna vivín que nunca é un só, nunca é unha persoa soa, é un equipo, somos todo un equipo, e nin siquiera só os académicos e académicas, senón tamén outra moita xente que traballa para a academia, porque ao mellor dende fora non se sabe, pero é así. Entón, por exemplo, dende 1916 existe o que calquera pode consultar nas redes Primavera das Letras, onde, por medio dun proxecto da Real Academia, se tenta poñer en contacto a academia co profesorado e co alumnado dos diferentes centros, sobre todo de primaria, de Galicia.
intentar achegar pois, os persoeiros homenaxeados cada ano de maneira atractiva para que esa xente nova con actividades interactivas, para que esa xente nova os coñeza, para que saiban que a academia non é como pensábamos nós antes, que era algo, non se poden divinizar as cousas, que o divino non é tangible. Entón, para que vexan que é algo vivo, algo dinámico, algo no que podes influir ti, porque a lingua é sobre todo do povo, pois que vexan que se poden comunicar, que poden mostrarnos o que fan, que lles podemos dar tamén de dentro ideas, axudarlles a coñecer, xa digo, eses persoeiros, todos, absolutamente todos, todas, teñen algo que pode atraer a xente nova. Dicía antes que son máis novos que nós, non menos intelixentes. Sempre hai unha maneira de achegarlle, por exemplo, Carballo Calero, con algo máis incluso que as pitas baixo a choiva, que tamén, con outras cousas. Xela Arias este ano, pois estános a dar tamén moito xogo coa xente nova. Moitas alegrías coa xente nova. Coa xente nova. Publicouse grazas a eso algo que ela tiña guardado, que seus pais tiñan guardados, ou a súa familia, vaya, como Non te amola, que non deixa de ser unha sorte de biografía das emocións encantadora, que iso tamén nos mostra que se non lle coutase a vida o seu tempo tan pronto, posiblemente estaríamos a falar hoxe tamén dunha autora de literatura infantil e juvenil estupenda. Non puido nin siquiera demostralo, ou apenas puido demostralo, pero creo que dende a academia o que se quere é, en lugar de divinizala, abrir as portas, que a xente saiba o que se fai ali dentro, que non deixa de ser algo de moita responsabilidade e ao mesmo tempo voluntarismo, porque os académicos non cobran. Pola contra, andan preocupados por atopar un mínimo de diñeiro para poder pagar a xente que traballa nela. De feito, entre eses pioneiros e persoas que tamén moveron, estimularon diferentes iniciativas a prol da lingua, están persoas e autores que configuran esa xeración do 68, tamén coñecida como a xeración Lamote. Fostes persoas que non perdestedes a liña de conexión coa literatura de transmisión oral, pero soubestes dialogar coa literatura universal. De feito, desde a crítica, sodes considerados os clásicos contemporáneos ou actuais. Cal crees ou consideras que é a vosa achega fundamental? Pois eu creo que o que fixemos foi darlle como continuidade. Ata entón fixéronse moitas cousas loables e importantes e que non podemos esquecer. Houbo antes outra moita xente, penso en Xoana Torres, en María Xosé Queizán, en Sabela Álvarez, e outra moita xente que abriron esas silveiras para que cando pasásemos non nos magoasen tanto, para que nos fose menos difícil. Pero así, esa continuidade efectivamente empezou a raíz desta xeración que o boom, o pistoletazo enorme deuno Paco Martín con Das cousas de Ramón Lamote. Era a primeira vez que se daba un premio nacional. Iso fixo que a xente tamén reparase, anda, en galego, sabes, en galego tamén se pode recoñecer no resto do mundo. Iso influiu moitísimo en animar tamén a xente tanto a ler como a escribir. O de xuntarnos e de levarnos ben, o de aledarnos moito uns polos recoñecementos que reciben os outros, pois foi que fomos unha xeración donde creo que todos, todas, partimos do ensino. Todos. Poderían nomear, eu que sei, Xavier do Campo, Agustín Fernández Paz, Gloria Sánchez, Gloria ou María Victoria Moreno, Marilar Leixandre, Xoán Bavarro, Ana María Fernández,
todos xente do ensino. Creo que foi despois daquelas primeiras liberdades, aquelas tímidas iniciativas de que o galego xa podía entrar en que fosen nas biqueiras, nas aulas, empezar a facer cada un cousas primeiro por libre, logo mediante asociacións como foi Nova Escola Galega, todas esas cousas xuntáronnos. Eu non podo esquecer tampouco o papel que tivo o daquela subdirector xeral do libro, Xavier Senín, que nos xuntaba moitas veces e acabamos, e para sempre, de feito, se non fose esta pandemia, agora tocábame a min organizar en Pontevedra. Seguimos xuntándonos todos unha morea de xente cada ano, cada vez na terra dun distinto. Creo que é bonito levarnos ben, evitar aquilo de a este lo pico yo, como naqueles tempos, dicir que en vez de envexas, así é como se nos premiaran máis veces. Cando premian a un compañeiro e ti das un salto de alegría, de ledicia no sitio onde estás, é como se te premiaran tamén un pouquiño a ti, sempre recibes máis desa maneira. Creo que aportamos iso de darlle como continuidade. Hoxe non é necesario ser mestre de escolas ou ensinante para escribir e facelo ben para nenos e nenas. Temos a Ledicia Costas, que é abogada. Temos a María Canosa, que é enxeñeira. Temos a Alfalla, que é detective privada. Temos a xornalistas, como a dos nenos da varíola, que non me sale da varíola. María Solar. Temos diferentes, xa isto significa tamén que xa non é máis como un militante dende a escola, que nace unha mostra de alguna forma da normalidade que se vai adquirindo, que vai adquirindo o noso sistema literario e sobre todo desde esa rica literatura infantil. De feito, eu mesma, dentro das aulas, fun testemunha desas respostas emocionais extraordinarias e que conmoven cando o lectorado máis novo se achega ás vosas obras. Eu ben recordo pois aquela nena que lle acababa de morrer a nai, que encontrou reconforto en Prohibido casar papá, ou mesmamente naquel rebelde de aula que comezou a deixar que unha bagua caera pola súa cara nese momento da pomba ou degolado cando o avó definitivamente pois daba o último suspiro. Ti mesma te referido en diferentes ocasións pois decálogos e incluso consellos para o exercicio da mediación lectora. Unha mediación lectora que realmente se alcanza, creo eu, cando na propia aula es quen de crear un clima que leva esa resposta emocional que veño de describir agora. Dentre eses elementos ou consellos que ti acostumas a dar en relación á mediación, cal crees ou cales son esas cuestións que consideras máis relevantes e que deberían desinalarse para que realmente ese diálogo entre a obra e o lector sexa vivida, enriquecedora e se instale o hábito lector? Resumiríos en que sexa como un sarampelo. Ti non podes contaxiar o que non tes. Non podes contaxiar un entusiasmo por unha lectura, por algo, se de verdade non a sintes. Entón, o primeiriño é non recomendes nada, que non leses ti primeiro, para que non che pase como esa mestra que me escribiu unha carta, era de Madrid, non era daqui, pero que me escribiu unha carta poñéndome verde, porque polo derradeira carta aos Reis Magos, como quitaba esa ilusión aos nenos e as nenas con esa, porque a ela, a pobre, era noviña e debeulle protestar algún pai, algunha nai, e ela non soubo que contestar. Supoño que hoxe xa estará máis curtida. O que tiña que primeiro facer era ler ela antes a historia, non berrarme a min. Lela ela antes. Eu, sen embargo, sí creo, como mestra, que podería a idades temperás dárselle esa historia a ler, porque aí en ningún momento di que os reis son os pais, por exemplo. Non o di en ningún momento.
ela, como é a mestra e o sabe, pensa que o pequeno lector tamén o descubre, pero se non o sabe, non o descubre. E ti a un neno, por exemplo, de segundo de primaria, ou de terceiro, depende, ti dislle, sabedes o que é un segredo? E os nenos que son intelixentes din sí, e os segredos son para contar ou para guardar? Para guardar. Pois aquí neste libro hai un segredo, a mellor algún sabe, ou pois non pasa nada, sabe que os reis son os pais, non pasa nada, ali non se di. Entón, pois os segredos son para guardar. Entón, a historia lese, non di máis nada, que hai un neno que, aínda sendo bo, os reis non lle traen o que pide, ele escribe unha carta poñendos a parir. Na posdata da carta di: papá e mamá acaban de ler esta carta, chupade, e vanme contar un segredo. O segredo é ese que non se conta dependendo onde a quen. Poderías facer con un neno que queres que manteña aínda esa ilusión, pois contarlle que pois ao mellor é que se portou moito máis mal do que pensaba, ao mellor é que non tivo tempo esa noite por chegar ningún rei ali, aínda pode chegar ao día seguinte, puideron pasar mil cousas. Ti tens que ter pois argumentos, tens que ter outras saídas para poder contarlles, tens que lelo antes. E logo... Sentir, de alguna forma, ter esa enfermidade para logo despois poder contagiala. Sí, de feito, eu acórdome que acababa de ler, un día cheguei a clase e xusto acababa de ler Enderezo descoñecido, de Cresman Taylor, que firmaba con pseudónimo. Bueno, e pareceume unha historia deliciosa. E cheguei a clase, era en primeiro da ESO. E dixenlles, ai, acabo de ler unha historia tan bonita. E só lle contei a grandes alancadas que só eran cartas entre dúas persoas que eran moi íntimas, moi amigos. E como en cada carta, un xudeo alemán, o momento do nazismo e cando se van separando os dous, nesas cartas, pasar de ser compadres e como irmáns a como se van distanciando. En cada carta, unha frase sutil, unha palabriña nada máis, e que vas notando como se vai enfriando esa relación, que parece que estás vendo como se fose unha cunca de café, que vas vendo como vai enfriando, ata que chega, por si alguén o quere ler e non o leu, ese desastre final que te tambalea. A eles conteillo. Pero sabes, a súa reacción eran de primeiro da ESO, era para adultos. E, profe, ese libro está na biblioteca. Por qué? Porque eu de verdade sentín unha satisfacción grande, un gozo con esa lectura, e creo que cando sintes é moi doado transmitilo. Entón, aí está a forza da palabra, non? Sí. De feito, recuperando ese autor que foi de referencia para ti, como é Castelao, di nun treito: todo está disposto para pintar porque todo é regalía dos ollos, pero na paisaxe hai máis. Desde entón eu quixen ser ventureiro das letras. Esta intención de Castelao, polo que nos acabas de desvelar ao longo desta conversa, foi compartida por ti, pero sentiches a necesidade de explorar novos rexistros. Cales foron os propósitos ou as forzas que te levaron a introducirte no ámbito do xornalismo, no que tamén fuches aplaudida pola consecución de diferentes premios, como é o Puro Cora ou o Fernández del Riego? A verdade foi moi fácil. Algúnha vez, así esporádicamente, tiña mandado algún artigo a algún xornal, sobre todo ao meu diario de Pontevedra, que eu son dali. Entón, o daquela director, Antón Galocha, pois propúxeme se quería todas as semanas ou todos os días, como eu quixera. Entón, todas as semanas a min chegoume como primeira experiencia escribir un artigo. Entón, aí que aprendín ou que experimentei que o estar escribindo nos xornais mantente a narices tira de ti e mantente cos ollos abertos de cara a todo o que acontece ao teu redor dunha maneira máis curiosa, máis interesada, non te deixa dormir nos laureis, fai que tentes estar o día seguido. Creo que foi para min toda unha aprendizaxe que por circunstancias persoais adversas pois despois deixei porque non era capaz de seguir
nun momento malo, e, bueno, en principio así dunha maneira continuada deixeino. Pero confésoche, que durante un tempo, aquela parcela do sábado, daquela media páxina do xornal, eu tiño como se fora unha leira da miña propiedade, e durante un tempo, como se fose algo enfermizo, ia mirar a ver quen era o ocupa que se metía na miña páxina, porque pensaba que era miña. Era un terreo propio. Sí, A túa pasoume palabra. iso, porque me doía deixalo, porque iso sintes unha grande responsabilidade, porque creas opinión, e hai que ser moi cauto, porque falar non ten cancelas. Sintes, ademais, o privilexio de que estás falando e ninguén te interrompe, e que te van ler moito máis xente que lee os teus libros. De feito, había veciños que si soáballes que escribía algo, pero nunca leran nada meu. E a raíz do xornal ata me dicían, como se eu fose o seu voceiro, mira, a ver se escribes sobre tal cousa, Iso significaba que te lían. Foi unha época interesante que por dentro boto de menos. O que pasa é que a vida, como dicía Casares nun poema, vai te levando, e a que turra de nós, e vai ás poñendo veces outros límites, non? Sí, e ás veces pois tes que escoller. Pero máis alá foi deses unha época de límites, moita aprendizaxe para min. Ti sentiches esa animosidade para seguir explorando, experimentando noutros terreos. E de aí pasamos pois a ese ámbito cinematográfico. Temos títulos como Garuda, Querido Tomás, A última moeda e Dúas letras. Esta última, pois recoñecida no FICBUEU, no Festival de Cangas e tamén no Festival Primavera de Cine. Imos ver agora dous anaquiños de dúas destas pezas, que son dous anacos que non só temos que entendelos como unha visualización da túa capacidade como actriz, senón que neles tamén fixeches diferentes tarefas, desde os propios diálogos, até tamén a dirección, escenografía, vestiario. Aí tiveches, polo tanto, unha explosión completa de toda esa capacidade creativa que revola en ti. Imos alá. Ai, señor, un fillo como Deus manda non ten a súa nai tanto tempo sin mandarlle unhas letras. Maldemo me leve, que será que un día ves pola porta e che dar con ela nos fociños como Adria me chamo. Ai, se teu pai vivira. Que máis, siña Aurea, que máis quere que lle poña? A ver, doña Consuelo, léame outra vez o que puxo, que xa se me foi o fío. Moi ben, pois non se preocupe, que lle leo agora mesmo. Cedo feita, 24 de febrero de 1951. Señor Miguel Louro Crestal y familia, hijo mío del alma. Hace muchos días que no sé nada de ti y ello me tiene muy preocupada. Quiera Dios que al recibo de esta no te haya pasado nada malo y, junto con mi nieto y tu señora, estéis bien. A veces me imagino que te me vas a aparecer por la puerta y salgo enseguida para abrazarte. Está ben. Ai, señor, un fillo como Deus manda. Es que no entiendo cómo todavía sigues suspirando por ese don nadie. Tú eres la hija del maestro. Sempre o tiveches atravesado, Estela. Igual que a nosa lingua. Que te servirá para entenderte con otros brasileños, porque lo que es con Tomás, anda. Pero si era un analfabeto con zuecos. Tomás lía moitos libros, que llos traía eu de Santiago. Catedrático do Sacho. Ay, Sara, ¿qué más pruebas quieres para olvidar a ese hombre? ¿Esperas a que cualquier día aparezca por aquí con una de esas de culo grande rodeado de hijos? E logo, ti sabes algo? ¿Quién? ¿Yo? Ai, dimo por Deus, Esteliña. No, ¿qué voy a saber? ¿Eres que era como el zorro persiguiendo gallinas? ¿O no te acuerdas cuando fue lo de la alicantina? Mentira. Ese día espeteille 4 frescas e marchou co rabo entre as pernas. Pois aí metiche la foca, sabes? Tomás só estivera cunha desas do Pombal.
Pero foi porque beberan polos favor do apóstolo. Xustifica. Ao revés. El sempre dicía que era pouca cousa para min. Ay, por favor. Tú no estás bien. No hay más que ver esas muñecas por toda la casa, ese cesto lleno de cartas, ni siquiera sabes su dirección. Tú estás enferma, Sariña. Y esa enfermedad es la que te hizo despreciar a Fernando. Ahí tenías un hombre delicado. Delicadísimo. Se Fernando foso daquela noite. Estábamos no baile. Colleume pola cintura e deu en poñerme un bolero ao oído. Eu quería morrer no seu recento. E xúroche, Esteliña, que nin sequera me lembrei de Tomás. Pa que vexas. Pero Fernando non era o daquela noite. Ese sí que era un raposo. ¿Sabes una cosa? Esas cavilaciones te vienen por estar aquí, sola en la aldea, y en mala edad, que todo hay que decirlo, y sin hombre. Si no fueras tan reprimida, te habrías acostado con Fernando y... ¿Quién sabe? Puede que las cosas hubieran sido diferentes. Vese que falar non ten cancelas, miña irmán. Deiteime, Esteliña. Deiteime con el. Pola forza ou pouco menos, pero fixámolo. Fixámolo en riba da mesa de tabula la madeira. Bueno. Aleluya. Algo es algo. E vouche contar algo que nunca lle dixen a ninguén. Cuenta, que ahora me tienes intrigada. ¿Qué pasó? Sara. Teño que confesar, Fina, que ao visualizar esta curta quedei sorprendida, porque Fina sempre tan doce, sempre transmitíndonos esa paz de repente. Pero eu tiña que representar o papel que me tocaba. Tan atrevida, tan aguerrida, realmente é unha manifestación desa capacidade que tes para asumir diferentes rexistros. De feito, cando asumes a posibilidade de configurar unha creación fílmica, de asumir diferentes responsabilidades, como mudan os xeitos de contar e mesmamente de manexar os rexistros? Para min foi tamén toda unha aprendizaxe, e ademais unha gratísima aprendizaxe isto do cine. De feito, despois xa a seguinte xa dirixín, ou seja, que ás veces, bueno, porque o que menos sei é buscar os medios económicos. Diso son un desastre, non sei nada. Todo me trouxo gastos, pero satisfaccións moitísimas. A maneira, en realidade, ti o que queres é contar unha historia tamén. Eu fui máis guionista, como se pode ver, que actriz. Había aí unha actriz, eu máis guionista que actriz, pero tamén fixen con magisco. Apeteceume así outra vez un pouquiño aparecer polo medio. Digo, xa que escribo, pois creo que é outra maneira de contar, pero tamén estás contando. Ás veces, xa sabedes que de novelas se teñense levado ao cine. Penso, por exemplo, que sei, en El perfume, El pianista, A esmorga, grandes novelas que se levaron ao cine con éxito, ademais. Ao mellor, ti, en vez de esperar a que apareza por aí unha dis, pois apetéceme facer algo. De feito, iso naceu así. Había un compañeiro, profesor de matemáticas, Eloi Varela, que tiña unha boa cámara e sabía manexala. Eu tiña gana de probar, entón dixenlle, e se facemos algo xuntos? E fixemos Garuda e despois fixemos a de Dúas letras, cada vez máis implicada. Creo, acórdome que ademais éramos tan pouquiños que cando pasan eses créditos tan longos ao final de cada película, os nosos nunha vista de pantalla xa pasaban todos. E cando nos presentamos a ese concurso de Cans en Porriño, pois había que poñer
realizador, vestiarios, localizacións, tal, e nos, na primeira puxamos o noso nome, e no seguinte xa puñíamos nós tamén, porque todo fixemos A os mesmos. polivalencia, Claro. os escasos recursos. Sí, pero iso tamén significou que foi unha grande aprendizaxe. Sabes que nos pasa a xente do ensino? Que quizáis non saibamos moito de nada, Pero un pero pouquiño de todo. atrevémonos con todo, co que a nós non nos ensinaron, co que non tivemos a oportunidade de aprender como alumnos, pero que queremos mostrarlo como profesores, como mestres, pois buscamos a maneira de ensinárnoslo. E aprender ao mesmo tempo co noso alumnado. Sí, de feito, confeso vos algo, eu, nos meus estudos de magisterio, ali, non que ninguén se asuste, nunca fixemos, por exemplo, pois o comentario dun texto dun libro lido, e máis, nunca nos pediron que leramos un libro. En literatura era fulanito de tal, naceu en tal sitio e morreu en tal sitio, por iso eu non tiña tampouco así grandes pretensións de ser escritora, non tiña gana de morrer pronto. Entón, pois, o feito de que xa perdín o fío, agora sí que o perdín eu, de irme polas ramas. De ir construindo desde as aulas sí, ese proceso de ensino e aprendizaxe basado sí, na pois creación que logo levaches aos filmes. Sí, que te atreves con cousa, decía que un comentario de texto non fixeramos, pois eu como ensineillelo aos meus alumnos como puiden e despois estaba orgullosa do que facían, e cando entraba algún compañeiro pola aula así decía, escollo o que queiras, que che leo o seu comentario que fixo hoxe. Entón, pois a min, que queres, enchíame de satisfacción ver que algo fun capaz de ensinarlle ao mesmo tempo que o aprendía eu. Así facemos os mestres de escolas. E os profes de calquera da universidade supoño que tamén. Tamén, sobre todo guiados pola vocación. Mais alá de darnos a beber soños, como fixo Cunqueiro, tamén tiveches espazo e quixeches profundar nese prestante alimento do corpo. Aí temos o libro da empanada, tamén temos esa alusión á repostería de Galicia, as súas festas gastronómicas. Unha muller que amasou tanto as palabras, sobre todo desde unha suma sensibilidade. Que aprendizaxes consideras que son principais e se obteñen da arte culinaria? Pois verás, iso todo comezou, débollo a unha persoa que está entre o público, que probou unha empanada na miña casa e dixo, empezou casi como se fose un xogo. E se fixerades un libro sobre empanada, e xa sabes que fan falta dous, unha vella máis un vello fixeron unha empanada. Unha empanada. Aunque isto acabase mellor que na cantiga popular. E por que non? Por si, así comezamos. Creo que a literatura e a gastronomía fan un binomio perfectamente interrelacionado, senón Cunqueiro non se metería neses fregados, ou a propia Emilia Pardo Bazán, ou Alejandro Dumas e outros moitos. Creo que é doado facer como un paralelismo entre a gastronomía e a literatura. A literatura é como o sal a todo isto, que lle queda ben a todo. Pero houve, por exemplo, un tempo en que dedicarse a poesía estaba mal visto, era cousa de Aragáns. Así, ainda falábamos de Manuel Antonio, tía máis eu antes, e de como os veciños, porque pedinlle para vir aquí hoxe alguén de Rianxo, tiña que ser veciña de Castelao, que os seus avós coñecesen a Castelao directamente. Entón, pois, como esa... xa me perdín outra vez por andar polas ramas, sempre pasa, non debes de ramear tanto. Como ese amasar palabras, sí. como ese tratamento da arte culinaria tamén logo sí. pode ser trasladado efectivamente, á creación sí. literaria. Diso dá conta, por exemplo, cando antes non había como hai hoxe os axentes literarios, nin a publicidade que hai, entón, cando había unha multitude de xente, os autores intentaban darse a coñecer.
E así foi, por exemplo, o caso de Zorrilla, que no entierro de Larra, pois ali recitou unha redondilla, e esa redondilla notase nela ese matiz que dicíamos de estar mal vistos, como que el poeta en su misión bajo la tierra que habita es una planta maldita con frutos de bendición. Tamén di sobre a cociña Juan Luis Vives: nadie haga ascos del buen nombre de cocina, que es una oficina imprescindible sin la cual no convalecemos estando enfermos ni vivimos estando sanos. Pero efectivamente hubo unha época en que, como comer comemos todos os días, esa cotidianidade, esa, da que falábamos antes, o inicio, estaba como mal vista. Sen embargo, pois pouco a pouco vemos que a arte culinaria pois chega iso, a ser arte. Hai un libro de Faustino Cordón, Cocinar hizo al hombre, onde se di que a cociña foi a chama que alumeou a palabra. Dice que cando baixaron aqueles homínidos das árbores e xa cos brazos libres, coas mans libres, para poder condimentar os alimentos, para poder traballar con eles, é como naceu a cociña, e precisaron comunicarse uns cos outros para elaborar eses alimentos, e así comezaron a soar os primeiros sons cada vez máis máis parecidos á fala que temos, máis humanos, digamos. A cociña fíxonos máis humanos, alumeou a palabra. Paréceme que é como unha bonita metáfora desa relación entre as dúas. As dúas en Grecia tiveron o seu auxe, de feito eran os poetas os encargados de condimentar os alimentos. Ese alimento tanto da alma como tamén do corpo, para poder ambos os dous alimentan as dúas cousas. De feito, ao longo desta entrevista levastes-nos a túa cociña, fuches abrindo lacenas, puidemos ir vendo as túas obras, como se crean, como se distribúen, como dialogas con outras persoas que co-crean o teu pé. E de alguna forma, para xa ir pechando esta conversa, de alguna forma quixera facelo como comezamos. Falabas ao inicio dunha obra de referencia da cultura galega. De entre toda a túa produción, cal é ese título, cal é esa obra predilecta que de alguna forma para ti ten un significado especial? É curioso. Houve un tempo en que o tiña máis claro. Houve un tempo en que dicía que era o estanque dos párvulos pobres, porque era unha historia que facía sorrir aos nenos e chorar aos adultos, a mesma historia. E por lo que significaba para min, no momento en que a escribín, que a única que sei canto tardei en escribila e que nunca, nin antes nin despois, tardei tan pouco. 2 días, que parece que non debía nin dicilo, e que fora premio de B. Pois, antes dicía esa, porque era como escrita nese momento que dicía como así un incendio me devorase a min mesma e o meu ánimo e necesitase apagar ese lume de alguna maneira botando fora, como se fose unha sorte de exorcismo favorable. Entón, pois, dicía, pero agora dubido, é posible que porque esas feridas van cicatrizando, que remedio vas asumindo, que os teus seres queridos se van indo, e van aflorando outras vivencias. E agora, sabes como se sabería cal era a preferida? Sería moi difícil, moi difícil. Sería se chegase unha sorte de fin do mundo para os libros e que me deixasen salvar só un. Pois sería para min tremendo, non sabería cal. Diría, déixame salvar uns poucos, déixame salvar, eu que sei, a Pombe o degolado, déixame salvar a historia da bicicleta dun home lagarto, déixame, ou cando queres decirlle a alguén como escribes que te coñece e non te coñece de nada, aqueles que lles regalas teus teñen bastante que ver con iso tamén. De alguna forma, porque ti por dentro crees que estás máis ali, que di, ou que estás máis satisfeita co que fixeches. Son unha parte de ti. Pero é difícil, e sabes que diría entón? Pois, diría, por exemplo, o xenio da Cidade do Sal, porque ainda non saiu.
vai sair en breve, e así é como unha sorte de anuncio, como na misa ao anuncio final, que se dicían as misas do día seguinte. Para que prestemos atención, esteamos aí de alguna forma expectantes É porque a sigo saída desta aprendendo nova entrega. e algo haberá ali un pouquiño mellor. Pois seguramente, Fina, que nesa nova entrega nos seguirás sorprendendo. Sobrepasámonos enormemente no tempo, de aí que agradezamos ao público que tivese esa capacidade de resistencia, pero creo que cando se fala desde o corazón, como fai Fina Casal de Rei, creo que Cronos apártase e deixa que a palabra flúa e de alguna forma nos permita ir entrando nesas parcelas máis íntimas de Fina, nesas vivencias acumuladas durante tantos anos, verdade, Fina, desde o ano 1951, e sobre todo que nos dé claves para poder interpretar a súa obra probablemente ao mellor con máis certeza. Unha obra que de alguna forma nos serve de espello para vernos a nós mesmos, pero tamén de ventá e de fiestra para poder ollar esa sociedade da que formamos parte. Moitas grazas, Fina, por este exercicio de exorcitación da palabra, por expresarte en primeira persoa sen ningún tipo de limitacións, e tamén por esa afouteza, por esa dedicación que segues mantendo viva durante tantos anos. Abandonaches a escola, pero a túa palabra segue conquistando lectores e lectoras de todas as xeografías, e segue o facendo porque mantés viva esa cerna, que é esa intención de cambiar o mundo. Rematamos, polo tanto, esta intervención con Vou cambiar o mundo, que conforma tamén esa lingua guapa que tamén deu pé a un musical. Moitas grazas a todos e a todas, e, Fina, un placer novamente compartir este espazo, este tempo contigo. Grazas, Lali, e grazas a todos os presentes dende esta parte e dende a outra da pantalla por aturarnos. Grazas.